minutos do mediodía. Recibimos a nosa Isa Villanueva, que hoxe nos vai falar de como conservar as legumes que recollemos agora no verán. Colaboramos con los vecinos y a veces algunos alimentos los congelamos, claro. Algunos congelo, otros en vaso. Solemos hacer con las verduras pues cremas, purés y demás. Y congelamos. De todo, congela, máis a menudo máis hortalizas. Cando tiña moito, pois lle daba un bicillo, lle daba así unha persona. Comemos máis verdura en esta época. Hay cosas que se pueden congelar y hay cosas que no. ¿Cómo se envasa? O vacío, en baño María. El tomate lo hacemos batido y se congela ya para untar directamente. Tomate puede ser ya triturado. Conxelo e despois fago salsas de tomate con elas. Bueno, xa viron 12:52 minutos, que a xente na rúa máis ou menos sabe por onde vai a cousa. Que tal, Isa? Moi bons días a todos. Como estás? Bueno, pois imos a falar hoxe deste asunto, non? De darlle a xente aí conselliños, non, Isa? Para que non se nos estraguen todas estas verduras maravillosas que recollemos agora no verán, non? Na horta, porque ben e ben todo xunto, e dixe, daquela que facemos? Claro. Pois aprender a gardalas, porque senón é unha pena que se perda todo. Os tomates, se queres empezamos, porque agora Por estamos onde en ti tempada digas, de tomates, Isa. eu teño un Perfecto. montón na horta e dis, pois mirade, trouxemos aquí dous en distinta fase de maduración, por exemplo, para ver se o tomate está así un pouquiño amarelo por aquí ou un pouquiño verde, e así máis duro, e non ole... Ainda non ten ese cheiro así característico de tomate, entón este deixámolo fora da neveira, así no fruteiro, sen problema. Se queres que madure un pouquiño antes, poñémolo ca mazán, como comentamos outro día, co etileno que solta así a mazán, ese gas, pois xa van madurando un pouquiño máis. Adiantámolo. Se o tomate está como este, que xa ten máis cor de tomatiño, tocaslle así un pouquiño, ves, xa queda como dedo marcado. Este xa ten o cheiro de tomate, a verdade? Entón este xa o guardamos na neveira, mellor así, boquiña abaixo, mellor. E este traivos outro truquiño, porque mirade, as famosas bolsas de teas que nos dan, que non sabemos que facer con Como a elas. nosa do termómetro, a do quito verán. Tal cual, como a nosa, pois, entón, pa isto vai xenial, poñemos as nosas verduriñas así, nas bolsiñas de tea, moito mellor ca en plástico, pa que non sue. Claro, mira, que bueno. porque ao final, mirade, o inimigo das frutas, das verduras e de todo, das froitas tamén é a humidade, vaya, é o inimigo número 1. Entón, se eliminamos o plástico, pasamos así as bolsiñas de tea e podemos ter isto na neveira así guardadiño sen problema ningún. Ese xa por un lado. Despois, por outra, leituga. Igual, ven a época de leituga, madre mía, ou comemos leituga todos os días ou que lle fago? Pois, como mellor aguanta é lavadiña e seca. E lavala ben, non? E lavala ben. E iso calquera dos ingredientes, vaya, das verduras, porque ás veces collemos todo, metémolo así na horta, o sea, perdón, na neveira, e dis, bueno, pásanse antes, claro, o ideal é, traio todo para casa, lavo ben, seco ben, con pano, con papeliño de cociña, e despois clasifico. A leituga, mirade, trouxemos aquí unha, pois, ti colles así unhas folliñas e laváchela. Non temos aquí auga. Esta é unha centrifugadora. Centrifugadora de leitugas. De leituga, tal cual. Vai xenial. Normalmente traen un cestiño así para recoller xa auga. Entón, eu laveinas, escurro ben, boto dentro e agora centrifugo, mirade. Tan xinxelo, mira. A miña manual. Pero hai na xa de cordiña tamén, que lle das aquí como Maravilla de artiluxio. Aquí sí, daslle como unha maniveliña, como a dunha corda, e faicho o mesmo proceso. Entón, isto que fixemos, vedes, soltounos a auga aquí, e quedounos a leituga xenial, máis sequiña. Como agardo nun táper de cristal, igual poñemos sempre un papeliño de cociña debaixo. Para que empape aí ben. Claro, para esa humidade que comentábamos antes. Entón, eu agora vou poñendo as miñas follas de leituga e ao que acabe, tiñamos aquí outro tupper máis grande, pero ao que acabe poñémoslle outro papeliño de cociña ou servilleta por riba, eu agora tapo e meto na neveira. Ai, que ben. Xenial, e isto dura... Bucazo, Sí, sí, e dura moitísimo, mas eu teño comprobado, de verdade, porque a leituga da horta é unha pena, sabe, madre mía, ese sabor increíble. Entón, así, isto gardache na neveira, tranquilamente 15 días. Oh, que sin maravilla. problema, Que maravilla. Bueno, máis truquiños, Isa.
Que máis? Mirade, o tomate, o que decíamos antes, claro, eu como teño tanto, dis que fago? Eu fago moito tomate triturado. Este que vedes aquí, pois, por exemplo, eu pelo, pódelo facer sin pelar, tamén, pero a min gusta me quitarlle esta. Entón, eu pelo ben, botos nun vasiño como este e trituro todo ca batidora. Entón, quédame tomate triturado de toda a vida, como o que mercas. Que lle poñemos? Zume dun limón, de medio limón, depende o que te... E para que? Para conservalo. Porque o limón, a acidez, o ácido cítrico do limón, o que vai facer é conservar, ves, boto así un pouquiño. Unhas gotiñas de limón. Claro, unhas gotiñas de limón, axúdame, sobre todo para que non proliferen as bacterias. O botulín, que decían esas bacterias. Entón, eu agora isto, meto nuns tarriños, aquí os temos, estes tarros de conservación. Os tarros, que me preguntan moitas veces, escaldámolos ou non? Claro, o do baño María. Efectivamente. Claro, que facemos? Claro, aí está, se os esterilizas. Eso. Bueno, eso como, claro, non me saía... A palabra técnica. Aí estamos. Esterilizamos ou non? A ver, se tes por costume, podes facelo, nun baño, eso, nunha potiña grande, bota os tarros todos, 15-20 minutos a ferver, punto, xa estaría. Claro, se non queres o cristal, o vidrio, simplemente con lavalo en auga e xabrón xa estaría, porque por aquí, a ver, é un material que non penetra a bacteria, nin os xermes, entón xa estaría. O sea, que se queremos por quedarnos tranquilos ben, e senón non pasa nada. Tal cual. Entón, agora, pasámolo o tomate pa dentro, o que xa ten o limonciño, xa vos digo, porque lle vai axudar. Ben, este tomate tapámolo ben e poñémolo ao baño María. Imaginemos, estaría cheo, non? Aquí cun dediño hasta a tapa. E este sí que o poñeríamos ao baño María, para que nos aguante máis despois na despensa, incluso 4 meses, 6 meses, sin problema ningún. Agora poñémolo de 15 a 20 minutos nun baño María e despois deixámolo a refriar e xa vai para a despensa. Unha zona a oscuras e temos o noso tomate sin problema. Eu estas veces tamén, agora falamos na perruquería, comentábame que eu conxelo tamén. É outra variante que me gusta, porque despois telo ali, incluso... Claro, durante todo o inverno comes tomate bo. Comes tomate da casa, claro. Incluso estes, eu pelados ou un pouquiño escaldados, se queres, tamén nunha bolsiña e meto ao conxelador sin problema. E aí está, e tiras todo o ano, ou medio ano, polo menos, comendo o teu tomate da horta. Claro, eso é un luxo. Claro, bueno, máis despois truquiños. que, mira, o pemento, traemos aquí un pementiño tamén, bueno, xa sabedes o truco de empurrarlle para baixo, aquí ao rabecho, mira, botámolo para baixo. Vale, pois é moito máis doado de quitar, e sempre desperdicias menos. Empurramos o rabo para baixo, entón agora abrímolo, vedes, e xa saiu moito mellor o rabiño, mira, quito así. Anda. Agora limparíamolo todo un pouquiño, eu lavo, seco ben e conxelo, e pícalo nestas bolsiñas de conxelación que xa temos así. Eu aquí ás veces conxelo de dúas formas, ou en 4 cachos, imagínate, así, eso, en 4 cachiños, e quedame un cacho grande, quero facer un guiso. E despois a nós gustamos moitos pementos fritos, de toda a vida estes. Daquela eu xa os pico pequerrichiños, en pequecho. Entón xa che quedan de que os sacas? Claro, xa os conxelo así, igual que as xudías que traíamos aquí. As xudías tamén limpámolas, lavámolas, pasamos o paniño e secámolas ben, e xa as botas nunha bolsa de conxelación. Xa está. Sin problema. O sea, a clave secalas ben, non? Tanto as xudías como o pemento. Claro, e botar todo ben lavadiño e ben seco e a conxelar. Eu, por exemplo, non escaldo, eu conxelo un crudo e vai fantástico, porque eu despois, estas bolsiñas, imagínate a bolsa, temos o noso pemento, as nosas xudías, daslle un golpe así e xa se desmontan, e tamén ti colesles un puñado do que queiras. Non sabes, non tens por que botar a bolsa inteira, e vas tirando dai. E co puerro que facemos? E co porro traía, porque mirade, o porro poñémolo así, mira, vouche botar un pouquiño de auga, está como se fora un xarrón, oíches? Ai, a ver. Unhas flores, tanto o allo porro como os espárragos que temos aí, pois ti igual prepáralo, quitas isto. Hai en rodaxiñas ou como? Non, así, a ver, agora quitei o feo, non? Eu normalmente, bueno, suelo pelar así, ainda darlle uns cortes, e debaixo da auga isto lavo ben. Entón poño así en auga, é como que poñemos a raíz en auga e os espárragos igual, e isto vai para dentro da neveira, e aguanta... Pero que me dis, así? Como se foran unhas flores? Sí, igual, nun tarriño en auga. Se queres, e diste, bueno, agora, pois marcho de vacacións uns días, e non o vou comer. Mira, cubrímolo cunha bolsiña, Unha bolsa, en este caso, de plástico ou de tea? Sí, de plástico. Aquí, bueno, sí, eu pondría así, ves, e deixaría así. É verdade que a estas non lle afectan tanta humidade como a outro tipo de verdura, pero así, por exemplo,
xa che quedaría na neveira. Bueno, E non que bo sabes, truco. esa humidade ou ese frío tamén da neveira non o consume tan rápido e aguantache un pouquiño máis. E despois, se queres, temos un momentiño, contoche un último, mira, Pois creo que sí, danos tempo aún rapidamente, dime. Pois mirade, estamos como todos poñer atendendo aquí a Isa, como sempre o está nexar. cogombro. Tamén, que nos dan encántame a como min. conservar o cogombro en conserva. Este encántame, mirade, nunha potiña, así rápido. Pois este interésame moito, porque ademais dixelle o meu pai que plantara moito. Así, Verdade? e claro, el goza é todo a vez, e que facemos con el? Pois este está Claro. genial. E despois de sabor, cando A mí colles, encántame. mirade, nunha potiña, Sí. medio litro de auga, que dade aí que as cantidades, medio litro de vinagre. Agora, unha culler de sal, unha culler de azúcar, unhas folliñas de loureiro, botamos, e uns grans de pimenta, así. Isto poñémolo a ferver. Estamos fervendo medio litro de auga, medio litro de vinagre, culler de sal, culler de azucre, E pimenta. o loureiro e pimenta. Fervemos, botamos isto nos tarriños, mira, botámolo co gombro nos tarriños, esta é a miña conserva, verdade? E agora botaría o líquido unha vez fervido. E despois poño ao baño María. Probadio, porque isto é un manxar. Quedan moi bons. Pois imos a probalo como todo o que claro, propós. cúbrelo, e despois faz un baño María de 15-20 minutiños, e para despensa. Bueno, que fríe, para despensa. Pois Moi bo, probarémolo como todo o que nos Sí, sí. susires, querida Isa, moitas grazas. A Un vos. e tres